Vou presentando a mesa de debate. Esta mesa de debate vai a moderar Miguel Ángel de la Peña, que é politólogo e animador sociocultural, un dos promotores do Grupo Galego de Vivenda Colaborativa, actualmente integrado en Reas Galiza, e forma parte do proxecto de vivenda colaborativa O Fogar na Ulla, situado en Teo. Os participantes na mesa van a ser Mariola Pazos, da Grenal Consultora, Margarida Vázquez Veras, de Outra Forma de Vivenda, a quen queremos dar a noraboa porque acaban de firmar a súa cesión de uso de Chan, Alicia Regos Fariña, de Albariza Colaborativas Compostela, Nieves Brisaboa, da presidenta de Las Lilás, Suso Cano, de Galca Solucións Habitacionais, e Xao Varela Gómez, de Hábitat Social Cooperativa. Bueno, en primeiro quería darvos as grazas. Empezamos non con grazas institucionais, senón a vos por estar aquí a estas horas. A verdade é que eso demostra verdadeiro interés polo tema e polo agradecemos. Igualmente quería agradecer a Deputación de Coruña, especialmente a área de Dereitos Sociais e Igualdade. Está encendido? Sí, A área de Dereitos Sociais, Igualdade e Igualdade, da diputada María Soledad Agratuñas. Bueno, hoxe pola mañán falábase da caixa de ferramentas de solucións á crise habitacional, á crise da vivenda. E nós somos unha desas ferramentas, non somos posiblemente non sexamos a máis importante, pero sí no Estado pisa que quizá máis novedosa hasta certo punto, non? Como xa se veu falando, é algo que noutros lugares está xa consolidado, onde fai moitos anos, noutras partes do Estado empeza a estalo, e aquí, bueno, pois tamén empezamos a estalo. De feito, vedes que somos unha mesa bastante numerosa, ben nutrida, non? O primeiro, bueno, gustaríame que primeiro os proxectos que están nesta mesa expliquen brevemente cal é o vosso proxecto, e como temos a gran sorte de contar con técnicos, a veces critícase. Escoitades? A veces non, vale, perfecto, perdón, culpa miña. Temos a gran sorte de contar con técnicos que nos acompañan, que son fundamentais para o desenvolvemento de todos os nosos proxectos, pois, posteriormente, que eles falen un pouquiño explicándonos cal é a súa labor. Veña, quen empeza? Nieves, ti? Vale. O micrófono, veña. Non sei se me escoita, sí. Como vamos moi mal de tempo, voume saltar os agradecementos, que todo o mundo fique agradecido, sobre todo os que estades aquí, e vou pasar directamente a falar do noso proxecto para poder ver as diferencias entre unos e outros, indo directamente ao grano. Na ponencia anterior, escoitáchedes que hubo unha clasificación, as cooperativas de tal tipo, e las agrarias, e las non sei que, non sei cuál, e tal. Las senior, las non sei... Eu vou entrar no que é diferencial do noso proxecto, e é un elemento que non se citou en esa clasificación tan exhaustiva como un criterio fundamental. E é que nós somos senior, sí, pero para nós o fundamental non é a construción dun edificio onde podamos vivir. Para nós o fundamental é a organización de servicios de cuidado e de atención á dependencia. Nese sentido, somos un proxecto bastante diferenciado do habitual. Primeiro, non somos unha cooperativa, somos unha asociación sin ánimo de lucro. Así que a xente non aporta un capital social a esa cooperativa, non. A xente o que está facendo, as persoas que se asocian, e somos 130, en estes momentos 136 para ser exactos, está facendo un préstamo de un diñeiro que haberá que devolver. É dicir, préstannos estes socios promotores, socias promotoras, prestan un diñeiro á asociación que utilizaremos para facer a construción das nosas instalaciones, que dende o minuto 1 contemplan prestar servicios de atención á dependencia. Nos non estamos realmente tentando resolver un problema de vivenda, estamos tentando resolver un problema de envellecemento e de cuidados. Isto é o que marca o noso obxectivo fundamental e a nosa diferenciación respecto a outros proxectos. Quizá podemos presentarnos todos un pouco e logo entrar a un debate.
Vou eu, entón. Bueno, pois eu veño representando a Albariza. Nos, digamos que somos un modelo mixto, por así decirlo, non? Realmente, somos o importante de Albariza, a base do noso proxecto, é a comunidade. Albariza é unha comunidade intencional que busca xerar apoio, confianza e vínculo entre as persoas e que as que integran este proxecto e a veciñanza do entorno. Queremos buscar ese equilibrio entre o privado e o social. E somos ou queremos ser interxeracional porque creemos que iso é un valor añadido e pensamos que cada etapa da vida pode aportar algo interesante, pero ademais creemos que un proxecto como o de Albariza pode ser unha oportunidade pois un pouquiño máis doada para esta xente máis nova pois de acceso á vivenda. Queremos que os coidados sean o centro, eso sí que tamén coincidimos, o centro do noso proxecto, pensando que en todas as idades precisamos coidados e tamén queremos que vivir nun contexto de veciñanza seguro, tanto para as crianzas como para os adultos, onde poder contar co apoio que precisemos no acompañamento de persoas veciñas, tecer esa rede de apoio. Estamos buscando, a nosa comunidade é fundamental as axudas cotiás e incluso as decisións comunitarias de medidas de atención ás dependencias. Somos un proxecto de autopromoción e autoxestión, como dicen, sí que somos cooperativa, no seu conxunto. Somos esa iniciativa privada que falaban antes, pero con ética, que é a diferencia, e desde o orixen, tanto na construción como na convivencia posterior. E optamos tamén pola cesión de uso como xeito de garantir o dereito á vivenda indefinidamente e protexéndonos dese ánimo de lucro. Falábamos de unha pequena presentación. E logo damos seguimos. Más que nada, en que momento. Bueno, pois aquí, sin querelo, estamos presentes 3 modelos distintos de cooperativa de vivenda, inda que, las Lilás é asociación, pero é unha asociación sin ánimo de lucro. Quero decir que o sentido que temos os 3 proxectos vai un pouco pola mesma ponla, que se diría, non? Bueno, eu estou aquí representando unha cooperativa de vivenda en cesión de uso que se chama Outra Forma de Vivenda, que levamos conformándonos desde o ano 2015 na cidade da Coruña e que empezamos un pouco por temas de formación en que posibilidades tiñamos de buscar outra maneira de habitar. Éramos un grupo de personas e un grupo de profesionais que estábamos un pouco á expectativa de crearnos outro tipo, outro modo de vida e que neso, partira dunha vivenda con parámetros distintos aos que estamos acostumados no mercado. Desde aquela empezamos a formarnos, a facer grupo, con unhas premisas claras. Queríamos ser unha cooperativa interxeneracional, queríamos ser unha cooperativa que tuvera as vivendas na cidade da Coruña e queríamos que fora unha cooperativa onde estuvéramos dispostos a vivir máis que na nosa casa, tamén na nosa contorna e, sobre todo, na nosa contorna propia. Con servicios ou sin servicios, pero efectivamente tamén creando comunidade para poder ter esas posibilidades de autocuidado que podemos ter. É o que lle chamo nunha veciñanza amável, é dicir, que nos conocemos, que compartimos determinadas maneiras de estar na vivenda e que, por tanto, entre todos e entre todas imos botarnos unha man. Bueno, foi un peliplo longo porque outra opción que pensábamos que estaba clara era que tiña que ser unha cooperativa que optara por vivendas asequibles, a precio asequible. Eso, o primeiro que precisábamos era
non ter que comprar o solar, porque vos podedes imaginar o que significaría eso nunha cidade como Coruña. Empezamos a negociar co Concello e, por fin, a principios deste ano, o Concello da Coruña sacou 3 solares de titularidade municipal a concurso. Optamos o concurso, ganamos o concurso por goleada, fomos as únicas propostas, pero tamén hai que decir que o proxecto que presentamos tuvo 89 puntos de 90. Estamos na busca do punto perdido. E a partir de aí, bueno, pois empezamos xa a traballar a outro nivel, non? Temos unhos plazos que por unha parte nos afogan, pero por outra significa que no ano 2029, finales do 2028-2029, poidamos estar xa vivindo nas nosas vivendas. E neste momento o que estamos en campaña de captación de socias, afinando o proxecto de viabilidade económica que tiñamos, adecuando neste momento os parámetros que existen, afinando posiblemente tamén no proxecto técnico que presentamos no Concello de Coruña. E, bueno, neste momento ilusionados, pero tamén moi tensionados como a Coruña. Bueno, eu formo parte de Hábitat Social, xunto a outros 4 compañeiros e compañeiras de, bueno, algunhas deles están hoxe aquí. Somos unha cooperativa de Coruña que se dedica á xestión social do hábitat, á arquitectura e ao urbanismo, eminentemente. E, bueno, tivemos a sorte de poder acompañar, estamos acompañando a outra forma de vivenda dende o punto de vista técnico no proceso no que están inmersas. A verdade é que estamos moi orgullosas do traballo que están facendo e, bueno, moi ilusionados tamén con que poda chegar a bo porto. E, ademais de ter esa sorte, bueno, estamos traballando tamén neste eido da cesión de uso porque creemos no modelo. Levamos anos xa interesadas no modelo, seguindo outras experiencias como as que hoxe se falaron, eminentemente a de Cataluña, porque creemos que é un modelo que realmente pode axudar, ademais agora máis útil e necesario se cabe, pode axudar a atacar moitos dos problemas que estamos sufrindo no eido da vivenda. Bueno, non me vou a estender porque é unha rolda de presentación, pero, bueno, entendo que falaremos de por que ese modelo é interesante, non? Hola, eu son Mariola, son de Agrelar Consultora. Bueno, un pouco polo que se leva falando todo o día e polo que levan comentado aquí, vedes que son proxectos moi longos no tempo e transversais. Por tanto, nós somos un equipo transversal. Temos a parte arquitectónica, que parece que somos un equipo técnico, e a parte arquitectónica hai que construir, parece que é fundamental, pero tamén está, temos unha compañeira economista, porque sabemos o que son os cartos, e pola miña parte a xurídica, porque non son poucos os quebradeiros de cabeza que temos tamén. Pero a fundamental, eu creo, e que en todo día nin de hoxe, nin de onte se falou, foi da facilitación, non? Porque os grupos son complicados. Todo o mundo, cando falas do modelo, o primeiro que pensan é na comuna e que se a xente, os veciños, se le van a matar, non? Entón, a facilitación é fundamental, temos unha compañeira facilitadora, pero non só para os conflitos, sino para tomas de decisións, porque, bueno, como eles saben e ahora mismo pois acaban de pasar eles, non? Tomar esa decisión de firmar ese dereito de superficie non é doado. Entón, bueno, estamos para eso en canto a asesoramiento aos grupos, ás cooperativas, pero ao mesmo tempo facemos a función cas administracións públicas, porque, bueno, vemos todo o que nos acaban de traer, non? Ese soño, ese o que queda tan lonxe de Cataluña, Navarra, Euskadi. Estamos moi lonxe, pero eso non quere decir que non se poda facer. As administracións, bueno, en gran parte teñen descoñecemento, non? E a nosa misión é poder explicarlo e poderlle ofrecer uns técnicos que saben deso e que podan axudar os seus propios técnicos, non, a levar a cabo este tipo de proxectos que, como falábamos antes, é unha nova tenenza
non é propiedade, non é alugueiro, é como unha pata intermedia e que eu creo que complementa moi ben, non? O tema da vivenda e moi necesario, bueno, pois polo problema que temos a día de hoxe. Moi ben, vexo que non é preciso despois do de Navarra e de Cataluña subir a autoestima. Xa temos unha autoestima para que coas ferramentas aínda escasas que temos poidamos levar a cabo proxectos deste tipo de cooperativas de cesión de uso. Eu son Suso Cano e represento a unha entidade que é Galca, que se dedica a xestión de cooperativas de vivenda, dando precisamente ese servizo que comentaban os meus compañeros anteriormente. Aceleramos dese xeito o proceso de constitución de colectivos e, lóxicamente, coa iniciativa e coa idea e coa filosofía de que as cooperativas e os cooperativistas, lóxicamente, son os que adoptan as decisións, deciden sobre os seus proxectos para levar estes a cabo. Nos levamos unha trayectoria dilatada e xa vivimos as dúas crises e saudamos con optimismo polo menos as ferramentas e os plans fundamentalmente agora estatais que están poñendo o servicio axudas que nos sirven para desenvolver pois eses proxectos. Entón, podo decir que nos costou moito, pero nos hoxe tamén representamos a cooperativa de Aluzada na Coruña, que é a primeira cooperativa en cesión de uso que está construindo as súas vivendas, 32 vivendas, ou a cooperativa en Pontevedra, Valdecorvi, que vai tamén en cesión de uso, que vai entregar as súas vivendas en marzo. E estamos á espera de que Oliveira dos 100 anos, creo que non preciso decir que de Vigo, e Alborexar, tamén de Vigo, estamos esperando a ver se temos sorte no concurso de Navia para afrontar ou ver se podemos afrontar o proxecto de 102 vivendas tamén en cooperativas de cesión de uso. Gracias. Moi ben. Bueno, como vedes, hai distintos proxectos representados aquí, bueno, tamén técnicos de acompañamento. Entón, gustaríame que falarades un pouco dos problemas que vos levades encontrando, que nos levamos encontrando, atopando desde o inicio. Sí, seguimos a mesma orde. Da igual, Sí, tranquila. Vamos ver. O noso caso é un caso un pouco diferenciado. Cando nos falamos de cuidados, falamos de que dentro do noso estudio económico está o estudio económico de que personal imos ter que contratar, porque pretendemos ser unha residencia de maiores, un centro de maiores homologado e homologable por la Dirección Xeral de Maior. Isto significa que imos ter un marco legal que non é o marco legal da vivenda, é un marco legal completamente diferente, que é o das centros de maiores. Así que nos estamos establecendo a cuota a pagar por as persoas que vivan ali en comparación co que se paga en unha residencia de maiores para manter ademais unha plantilla que preste esos servicios de cuidado. Por suposto que nos parece moi ben a solidaridade e que ese é un dos principios do noso ideario, e o cuidado mutuo e a compañía. Mas somos moi conscientes que un Alzheimer é un Alzheimer e que non é solidaridade que valga. O tes profesionales ou non tes unha solución. E nos queremos ter esos profesionais porque a nosa idea é que no noso centro, que ten que ser un centro moi grande porque os servicios de cuidado son moi caros, o que queremos é que haxa unha porcentaxe moi grande de persoas que, sendo maiores, estean ben, sean plenamente autónomos e non precisen, por tanto, servizos de cuidado específicos, máis que paguen unha cuota que sirva para ter contratado unha plantilla que cuida a uns poucos, a aqueles poucos que o precisan.
Isto obriganos a facer unha xestión de edades moi rigurosa, porque necesitamos minimizar o número de persoas que se poñen en situación de dependencia de xeito simultáneo. Como vedes, estou falando de cousas que nada teñen a ver ni coa construcción, ni coa cesión de uso, porque os nosos problemas son un pouco outra cousa, non? Estamos, por tanto, en unha situación algo diferenciada. Pero hai cousas que sí que temos en común. Vamos ás cousas que temos en común e o que poden ser problemas comunes. Un problema que seguro que tedes todos é as dificultades de tramitación cos administracións. Non é que non teñamos subvencións, como teñen en Cataluña ou Paraíso Soñado, non. É que os técnicos dos concellos que teñen que tramitar as nosas licencias están en plantillas absolutamente demediadas, gracias á Lei Montoro, que non puderon renovarse e, por tanto, agora están estresados, póñense de baixa. Entón, cando non está de baixa o arquitecto municipal, está de baixa a secretaria, cando non teñen unha cantidad de expedientes acumulados que é imposible, e vas te enterando de que un concello tras outro, para dar unha licencia sin sela de todo, de unha unifamiliar, tardan meses e meses e meses, e entón o principal problema a día de hoxe é que ti non podes facer unha boa planificación económica, un bo orzamento, ni afrontar ben unha obra se non tes garantidos unos plazos. Pero é que mesmo, para que todo o mundo sexa consciente, os plazos legais, os que establece a lei do solo, non se cumplen. Non se cumplen porque os concellos non son capaces de cumplirlos por la sobrecarga de traballo que teñen os seus técnicos. Así que, mesmo sin ter ningún problema político, mesmo sin ter ningún tipo de problema de que o solar, que nos, no noso caso, isto non o dixe antes, nos compramos un terreno, non estamos en cesión de uso. Ofrecéronnos un terreno en cesión de uso e non nos fiamos por el alcalde que nos lo estaba ofrecendo. Pero en relación ao tema que dicía dos prazos, o resto dos proxectos atopades tamén o mesmo problema? Ou outro tipo de problema? Cando chega esa administración soa, se sabe o que estamos a falar? Sí. Nos foi nós tamén empezamos fai 6 anos a construir todo isto e levounos todo este tempo que empezara a sonar que era vivenda colaborativa, cesión de uso, todo eso, bueno, era como ciencia ficción, por así decirlo. E votamos moito de menos que bueno, é un modelo con moi pouco apoio institucional, hai moita desconfianza e pouco interés por apoiar este tipo de iniciativas, así que temos que ser nós un pouco os que vayamos desbrozando o camiño. Nos acabamos de comprar o terreo tamén, porque sí que estuvemos loitando pola cesión de uso. Coñecíamos a cesión de uso por Cataluña e así, e non houbo maneira de encaixalo, sei que, bueno, non hai maneira de encaixalo a nivel legal e pouco interés por esa aposta. Cesión de uso ou de superficie? Perdón, disculpa. Bueno, o dereito de superficie, tes toda a razón. E entonces, bueno, pois acabamos comprando o terreo, pero bueno, pero para chegar a este terreo, porque o terreo, a verdade é que é o terreo, pero hasta chegar aquí, todo o que atopábamos ou non era asequible económicamente ou as características urbanísticas pois non eran as requeridas ou non había disponibilidade por parte dos concellos de facer ningún cambio por aí. E é unha mención urbana? Sí. Bueno, semiurbana, está en Rosos, está pertenece ao Concello de Santiago, en Villestro. O que pregunto non é se urbana, pregunto se urbanizable. Sí, é un terreno consolidado, de feito acabamos de falar cos grupos políticos, sí. En relación a este último que dicías, vos optades pola compra do solar, sin embargo, o primeiro proxecto, a primeira cesión de superficie, a temos aquí, outra forma de vivenda, de cesión de superficie. Sí, Sí, vamos a ver, hai que... Eu entendo que a primeira cesión de uso que se dá é efectivamente a Luzada e Galí Vivenda, de mal nome, neste momento,
E nós somos a primeira cooperativa de vivenda colaborativa que empeza a implantarse en Galicia. Quero decir que hai que distinguir entre o que é o dereito de superficie e a cesión de uso do edificio e o que é a vivenda colaborativa, que ten algúns aspectos que non son iguais, non? Nós, efectivamente, resistimos o tirón de negociar co Concello, que teóricamente nunca se negou. O que si, bueno, no transcurso do tempo foi poñendo distintas condicións do que podía ser a cesión. Conocían teóricamente o proxecto de cesión de uso, e eu si, o que teño que decir é que a principios de ano se dou un cambio importante no Concello da Coruña que hai que reconocer. O Concello da Coruña foi un concello que sempre potenciou o que é a vivenda de uso privado, escandalosamente, diría eu. Cando tiña a cesión de terreos, vendía os terreos para facer outro tipo de proxectos, e, sin embargo, este ano dá o cambio e os 3 terreos solares municipales que ten en Xuxán o pon a concesión para a cesión de uso. Bueno, nós aí evidentemente entramos no concurso, variaríamos evidentemente algunha parte do pliego de condicións, do que tiñamos falado, do que é costume, por exemplo, en zonas onde está máis implantado, pero bueno, ao final aceptamos isto e metémonos, non? Nese sentido, claro, é un terreo urbanizado que se pode entrar xa despois da concesión de licencia a construir. Eu penso que neste momento estamos mirando outro tipo de atrancos. Por unha parte, pero xa fora da administración, non? Por unha parte, eu penso que hai que facer un cambio de mentalidade, eu penso que falaba o xerente da empresa da área metropolitana de Barcelona, no sentido de que temos que explicar moito que non vas a ser propietario, vas a ser concesionario, que a concesión é a 50 anos, a pregunta é que pasa a 50 anos, nos decimos, bueno, a 50 anos evidentemente non imos a ser pitonisas e saber exactamente como pode estar, pero en esencia o que dá posibilidades de acceder a unha vivenda onde vas a ser por unha parte usuario da vivenda, pero por outra parte tamén vas a ser o teu caseiro, co cal vas ser ti quen poña as condicións, e esas condicións os vamos poñer entre todos. Entón, evidentemente, co paso do tempo, pois xa se mirará. Pero si, efectivamente, ese cambio de mentalidade é preciso, porque non se entende moito eso de que non sexas propietario da casa. E despois quero decir dúas cousas na campaña de captación de socios que, cando menos a mí, sorprenderonme. E, por unha parte, xente nova que ten dificultades para ter aportación inicial. No noso caso estamos falando dunha aportación inicial de 15 a 22.000 euros, dependendo do modelo de vivenda. Temos 4 tipos con distintos metros cuadrados. E no tema da xente maior, que non é hereditable para os seus fillos. É dicir, que eu penso que aí sí que hai que facer como unha especie de explicación de que podemos ser unha parte da solución ao problema habitacional que existe neste momento, pero, bueno, hai cousas que hai que mirar. Cicais, para comprender isto sería importante explicar a diferencia entre cesión, dereito de superficie, cesión de uso, bueno, é a cesión de uso. A diferencia entre cesión de uso e propiedade. Non sei se alguén dos técnicos se lanza. Non quería sinalar, pero perfecto. A ver,
A confusión vende que todo o mundo, como usas o chan público, parece unha cesión de uso, pero realmente o que se fai un dereito de superficie. Quere decir que, dependendo a forma, por licitación, por convenio, eso, bueno, sería moito máis para falar, porque aquí estamos o dito moi lonxe. Afortunadamente, ese pasiño de Coruña está moi guai. Pero é o contrato que firmas ca administración pública cando te cede ou o solo ou un edificio para facer o teu proxecto. O sea, ti firmas ese convenio, neste caso de 50 anos, e durante eses 50 anos ti realizas o teu proxecto. É un dereito de superficie. O dereito de superficie ten unha serie de características, como esa que ao cabo de 50 anos ese proxecto volve á administración, co cal para a administración está moi guai porque non se gastou prácticamente nada, nin en xestión, nin en construcción, nin en rehabilitación, nin nada, pero recibe un edificio totalmente cuidado porque a cooperativa, como é a que o disfruta e a que o xestiona, o mantén, de maravilla, non? Esa é unha das características, pero tamén que non hai usurpación, o digo porque moitas administracións nos veñen dicindo que non se pode facer, non? Eso de que é imposible o dereito de superficie, pero, sin embargo, estamos vendo que sí se fai, se distingue perfectamente quen é o dono do solo, que é a administración pública, e quen é o usuario. En canto a cesión de uso, que é o que fai a cooperativa, non? A cooperativa, sexa en solo privado ou en solo público, fai o seu proxecto, a cooperativa é a propietaria do proxecto, pero lle cede a unidade de vivenda ás persoas socias, a cambio dun canon semellante ao alugueiro, que tamén a propia cooperativa decide segundo as súas características, e iso é a cesión de uso, non? Por así decirlo, tamén poderíamos decir que, en diferencia, non, o que falaban antes da propiedade horizontal, todas estas cousas, a diferencia deste tipo de cooperativas non é tanto a construción ou rehabilitación dun edificio para vivir, sino que o obxectivo da cooperativa é o que pasa despois, a habitabilidade, cando vives, e cada proxecto distinto, non? O voso é a asociación, pero estades pensando nun proxecto finalista, a Loariza está pensando integral e tamén con algúns cuidados, outros, bueno, están máis no rural, pero ese é o obxectivo, non? De alguna forma, proveer dese dereito á vivenda ás persoas que o precisan, pero convivir. Creo que non sei se me expliquei ben. Eu creo que perfectamente. Sí, de todas maneiras, sí me gustaría facer unha pequena matización que non todos os proxectos de vivenda colaborativa, todas as cooperativas en cesión de uso, construense en terreos cedidos. Hainos que se construen en terreos cedidos, aí falamos do dereito de superficie, e hainos que optan pola compra do terreo, bueno, e aí, bueno, evidentemente o problema de herzanza non se daría porque é propiedade da cooperativa. Bueno, aí debo facer un matiz tamén. Cando se fai en solo privado, a herdanza é posible, pero o decide a cooperativa. Ese o propio proxecto se plantexa, non, nos seus propios regulamentos, si queren que ese dereito sexa herdable ou non. E o que se hereda é o dereito de cesión de uso. Eso que quede claro. Sí. Nos, precisamente o fío do que estás comentando, Mariola, efectivamente, nos estatutos sociais da cooperativa, incluindo no dereito de superficie, durante a vixencia do dereito de superficie, a cesión de uso tamén nesa fase de convivencia está en vigor, porén, claro, estamos falando de 50 anos, no noso caso de Coruña, ou 75 anos agora cos actuais concursos. Entón, durante esa etapa, claro que é unha das cuestións que se plantexan na cooperativa por parte dos socios é que vai pasar si un morro ou tal, e aí nos estatutos pois pódese digamos, establecer que a condición de socio pode ser herdada, pode ser ocupada
por algún dos fillos ou do herdeiro, sempre cando cumplan os requisitos que os estatutos sociais fixen e, sobre todo, moitas veces tamén cumpran os requisitos da vivenda de protección pública, porque falamos, nós cando decimos somos os primeiros non é por nada de tal, senón porque, como estaban preguntando polos problemas, pois, claro, nos tivemos un pouco os precursores problemas de todo tipo. Tivemos na primeira cooperativa que explicar moito o modelo, explicarlle moito os cooperativistas que non ían ser propietarios. Pero ese tipo de mentalidade cámbiase e módase en función do contexto e do problema, do grave problema do acceso á vivenda. Cando prácticamente é a única alternativa, porque as axudas e as subvencións públicas que hai van para primar este modelo, para que o aluguer empece a copar cuota no mercado, pois, neste caso, a cesión de uso e a mentalidade sobre a cesión de uso é máis fácil explicala, dado que prácticamente é a única alternativa ou a única opción á asumibilidade, a asequibilidade do acceso á vivenda. E despois o máximo problema que creo que xa puxo de manifesto na anterior mesa Nacho de Xesta é o financiamento. É dicir, ímonos a topar agora cun problema serio todos os proxectos co financiamento. É, digamos, a pata que falla no próximo, no vindeiro Plan Estatal de Vivenda virán axudas que son moi atractivas, que se unen no caso do acceso de solo a dereito de superficie prácticamente a un custe de balde dese acceso ao solo, pero falta o piar do financiamento. Sí. Eu creo, bueno, a miña opinión, para resolver a crise habitacional, non? Estas xornadas precisamente falan desto, é preciso atacar todos os resortes necesarios posibles, falouse moito hoxe, non? Pero eu creo que un deles é precisamente esta fórmula, non? Porque me dá a sensación de que apunta directamente a línea de flotación de moitas das problemáticas que temos na cuestión da dificultade de acceso á vivenda, non? O dereito á vivenda. Hoxe non se comentou, non sei se pola mañá a primeira hora, que non estábamos, por desgracia, pero do tema da financiarización da vivenda. Non fai un par de semanas tivemos unha conferencia no Colexio de Arquitectos en Coruña, veu Jaime Palomera e falaba bueno, é evidente, non é un problema que xa todos coñecemos, pero que igual non é non está tan desenvolvido en Galicia, pero eu creo que todos os indicadores din que vai a máis e é a acumulación de vivenda, non? O sea, a especulación a través da vivenda, pero tamén a acumulación non só por grandes fondos de inversión, sino tamén por pequenos ou medianos propietarios, non? Entón, é evidente que este tipo de modelos dos que estamos falando van nunha línea absolutamente distinta, non? E están traballando para que a vivenda sexa para vivir, o sea, para que unha persoa, un fogar, unha familia, pois poda ter acceso a unha vivenda. E nese sentido, hoxe se falaba moito tamén de vivenda pública. Eu creo que a administración debería ser consciente de que é un modelo, e insisto, non é o único, pero é un modelo que é moito máis rendible económicamente que o desenvolvemento de vivenda pública. E ademais que xenera uns niveles de cohesión social enormes tamén, non? E o vemos nestes tres tipos de iniciativas que son completamente diversas e que atacan a problemáticas e a demandas sociais de todo tipo. E por eso eu creo que a administración debería de facilitar en todo o posible que estos proxectos camiñaran. Un inciso e xa remato. Outra forma de vivenda leva 10 anos camiñando. Leva 10 anos. Chegaron a este punto no que xa están dando pasos máis en firme e demais, pero eu creo que o apoio da administración, especialmente da autonómica, pois non foi o que debería, non? Para un proxecto
que ten esta utilidade social, non? Entón, nese sentido, eu creo que, bueno, fai falta tamén moita pedagogía, pero bueno, espero que a administración vaya entrando nesa dinámica. Ok. Sí, estou completamente de acordo, non? E creo que sí, que de alguma maneira incidimos nalgo que complexo, que ten que ver moito co que falabades antes, que é esa cultura da vivenda como ben de inversión ou da propiedade que non encaixa na nosa lógica, que é un ben de uso, un ben que é necesario, que necesitamos, pero que non aspiramos a especular. E, por outro lado, en relación ao que dis, sí, evidentemente, eu creo que a administración debería entender que incluso o mantemento a longo prazo é moito máis económico, porque a propia comunidade a xestiona, creo que sí que deberían ternos en conta e que, creo que ao final acabarán tendo. De todas maneiras, falouse aquí tamén de, repetiuse en varias ocasións, comunidade, coidados, servizos, como piares importantes dos vosos proxectos, non? Creo que un pouco se enseña de identidade. Podíades explicar un pouquiño máis este aspecto? Sí? Cambiamos agora. Bueno, pois efectivamente é un tema focal no que é o proxecto de outra forma de vivenda. Por unha parte, o de ter unha vivenda a un precio asequible, pero por outra parte tamén facer ese tecido básico que funcionou durante moitos anos e que se está esfarelando nos últimos tempos do apoio que existía dentro de comunidades máis pequenas, ou nos barrios, ou nas parroquias, ou nos lugares onde todo o mundo se conocía, todo o mundo sabía que tipo de problemas podía haber nas distintas familias e onde había un apoio. Eu estou de acordo con Neves que un proxecto ten unha base que é importante, que é dicir que todos nos imos con a intención de autocuidarnos entre todos, pero que realmente non vai a solucionar o problema cando o problema do cuidado xa exixe un apoio profesionalizado. Eu aquí un inciso, é que me gustou moito nunha videoconferencia do grupo de REAS estatal que falou un antropólogo que fixo unha investigación sobre como se trataba o tema dos cuidados nas vivendas colaborativas e ao final sacou unha teoría dicindo que os cuidados neste tipo de vivendas eran sólidos no sentido de que as persoas que imos a vivir aí estamos en disposición de autocuidarnos e de ter apoio mutuo, líquidos no sentido de que imos a dar ese primeiro apoio no momento necesario e gasoso no momento en que hai a profesionalización. É dicir, hai un primeiro apoio que se vai a dar dentro da cooperativa e hai evidentemente outro que se ten que profesionalizar. Nese sentido, para crear comunidade, evidentemente, esa comunidade non se crea no tipo de edificios nos que vivimos neste momento, onde apenas tes un portal máis ou menos grande, unhas escaleiras, un rellano e xa entras na túa vivenda. E eu penso que, nese sentido, o proxecto arquitectónico que fixo Hábitat Social é moi interesante no sentido de que vai todo, no sentido de que teñamos a nosa vivenda, o noso espacio privativo, pero tamén está aberto todo xa do punto de vista do edificio para que poidamos convivir, no sentido de que a entrada vai a ser por unha corrala, no sentido de que vai haber un patio central onde nos imos a poder ver en moitas ocasións, e no sentido, fundamentalmente, de que imos a ter unhas zonas comunitarias onde, por unha parte, podemos facer servicios non privativos nas vivendas, sino comunitarios, como poden ser unha lavandería colectiva, un tendedeiro, unha zona onde podamos facer comidas, facer festas,
un horto, un xardín na terraza, é dicir, todo ese tipo de elementos que ao final o que nos van a facer que sí ou sí podemos conocernos e ter unha vida en común. E por outra parte, tamén no momento en que teñamos o mellor que ir a servicios comunitarios básicos, pois que podamos facelo a través das zonas comunitarias. Eu penso que a ventaxa do edificio no que estamos traballando neste momento é ese. Nós podemos ter a nosa vivenda, pero tamén podemos facer unha proxección onde todos e todas podamos atoparnos. Bueno, eu pouco máis que engadir a todo que acabas de decir. Estaba che escoitando e a liña de Albariza vai os valores de Albariza van en esa liña. Entonces, a verdade é que pouco máis que aportar. Bueno, no noso caso, eso é un tema central, o tema dos cuidados. Nos estamos pensando en un gran centro onde podamos estar convivindo unas 200 persoas. Así que non estamos facendo unha vecindade, estamos facendo unha aldea. Efectivamente, dentro desa aldea, sempre o repetimos, non todo o mundo vai ser amigo de todo o mundo porque é imposible, moita xente, pero a idea é que todas as caras sexan caras amables. Que te podas sentir cómodo e que calquera te poda prestar unha axuda en un momento determinado, amén de que sempre teñas grupos de afinidade para calquera hobby, calquera afición, calquera cosa que podas ter, podas atopar con quen compartirlo, non? Pero sí, para nós, dende o minuto 1, a idea é que unha porcentaxe de nós va a rematar tendo unha demencia, un Alzheimer, unha dependencia por un motivo ou por outro, que eso vai ser inevitable e que precisamente porque eso é inevitable o que estamos facendo é planificar desde o minuto 1 el como se va a resolver ese problema. Entón, dentro do noso propio proxecto arquitectónico, a parte da parte, vamos a chamarlle, de vivendas colaborativas, teremos chamase fogar residencial, que é un tipo de mini residencia, un centro de día, onde se presten servicios profesionais típicos de residencia de maiores. E máis, as persoas que xa non podan vivir de xeito autónomo nas súas vivendas terán que pasar a un cuarto ali para ter unha supervisión de 24 horas. Que o que esperamos? Que precisamente porque é unha autoxestión nosa, porque ese personal que vai prestar os cuidados é personal que nos contratamos, a calidade desos servicios sexa óptima. Sexa óptima, sexa de verdade cuidados centrados nas persoas. E iso é a clave do noso proxecto. A xente que está vivindo, que se está asociando a las RILAS, é xente de diferentes edades, desde 50 e tantos anos até 80. A idea de todos eles, moitos parellas e con fillos, o que che dine, mira, es que eu non quero que os meus fillos teñan que pasar por lo que pasei eu cuidando aos meus pais con Alzheimer, quero ter isto solucionado, quero unha solución para ese caso. E as residencias, sabedes que teñen precios absolutamente inasumibles e cuidados millorables, vamos a deixarlo neso, vamos a deixarlo neso simplemente. Estou sendo moi generosa. Bueno, manifiestamente millorables, non? Entón, eso é o que queremos resolver, que mediante o pago comunitario de todos dese personal que dos servicios podamos ter unos servicios de atención a la dependencia óptimos. Engadir ou por completar, hai unha cuestión absolutamente primordial e responsabilidade ou aínda reto dos grupos constituíntes ou dos núcleos motores, que é insuflar a idea colaborativa ou cooperativa, a diferencia de matiz, se vos fixades, seguramente sexa mínima, para que a xente saiba onde vai vivir e poida verdadeiramente aproveitar eses vos espazos que diseñastes e proxectamos para que logo a fase de convivencia de tantos anos sexa outro tipo de convivencia e defina perfectamente o que é unha cooperativa de cesión de uso, que é o verdadeiro ideal cooperativo dentro da
do que é a vivenda xa como unha plataforma non solamente para residir, senón para resolver outras necesidades en base á solidariedade de todos os veciños. É un reto importante o que temos os grupos constituíntes e os núcleos motores destes proxectos. Completamente de acordo. Bueno, falaba desde da atención a maiores neste caso, pero evidentemente podría ser o mesmo en atención ás crianzas ou dependendo do colectivo que forme parte da cooperativa, pois os servizos que se van prestar van ser distintos. De todas maneiras, dame a impresión de que estamos falando dunha arquitectura especial, dunha arquitectura que favorece o común. Podría ser? Sin duda. Alguén temos aí? Sí, que ao final, bueno, en xeral, como técnicos, o que intentamos é dar resposta ás necesidades das persoas que solicitan os servicios. E claro, neste sentido, o que pide unha comunidade que está buscando vivenda colaborativa, pois son cousas bastante claras, non? Entón, ao final, hai unha interlocución e dar resposta a esas necesidades. Claro, aquí hai necesidades distintas, pero todas en sintonía, non? Entón, bueno, eso eu creo que é o obxectivo da arquitectura, dar resposta a esas necesidades. E claro, as necesidades nestos casos son necesidades ricas e complexas, non? Entón, bueno, si sabes dialogar, si sabes escoitar, e é certo tamén que son procesos nos que hai unha interlocución e unha participación directa das persoas habitantes no proceso de deseño, que eu creo que tamén é outra das riquezas, non, do resultado. Non é, como noutras promocións máis o uso, pois dun técnico ou unha técnica que chega con un deseño e o impón ás persoas que van a habitar, non? Entón, bueno, eu creo que tamén é outro punto favorable deste tipo de procesos, que hai un deseño mutuo e, polo tanto, o resultado se adapta moito máis as necesidades das persoas que o van a habitar e moitas veces permiten que o edificio, como nos contaba xente de Cataluña, non? Permiten que os edificios se adapten no tempo tamén aos distintos cambios, que eu creo que é outra digamos, das búsquedas, non? Deste tipo de diseños. Comentar ao respecto. Nos estamos arrancando en este momento co traballo arquitectónico, estamos nos inicios. E a piques tamén de concretar o estudio de viabilidade económica. E nos parece importante en este tipo de proxectos, polo menos no noso, crear e soster unha comunidade cohesionada. O que, bueno, isto require paciencia, require escoita activa e renunciar moitas veces a parte das preferencias individuales en favor do ben común. Bueno, decir que a sociedade actual tende ao individualismo e neste tipo de proxectos pois se require moitas veces desaprender moitas cousas. Entonces, bueno, para facer algo en comunidade temos que facernos ese tipo de plantexamentos. Aprender a desaprender. É todo un arte. Sí, un tema moi relevante, porque saliu varias veces o tema da comunidade e da cohesión da comunidade. Claro, eu entendo o que decides. En cambio, no noso caso, eso non é viable. Nos non podemos ter unha comunidade cohesionada porque é unha comunidade moi grande. Non só eso. Nós temos unha comunidade que, ao revés das vosas, que son interxeracionales e que, por tanto, vos estades plantexando unha comunidade que vai persistir no tempo durante bastante tempo, nós estamos pensando en unha comunidade onde a xente vai ir morrendo por un lado e entrando por outro. Claramente, hai que ser realistas, é así. Entón, é unha comunidade dinámica, podemos decirlo así. Tamén podemos dicir que é unha comunidade perecedera, igual. El caso é eso, nós non podemos pensar en unha comunidade cohesionada nese sentido. No que sí podemos pensar e pensamos, e é algo que é esencial no noso proxecto, é nun ideario compartido. Nun ideario que todos temos que respetar e apoiar. É dicir, non é preciso ser unha comunidade cohesionada para compartir valores de solidaridade e de buen rollo. Claramente, de amabilidade, de bo trato, etc. De amabilidade, eso é un objetivo común, de alguna maneira suple o da comunidade cohesionada. Quería decirlo
porque un punto de diferencia. Sí, no, a ver, está claro, nos en algún momento nos planteamos o número que ou digamos que límite. E sempre pensamos ou sempre dixemos, bueno, pois demasiadas unidades de convivencia non é un grupo operativo, o que ti decías, non é claro. Entonces, por eso, bueno, a esperas dese plan de viabilidade en torno a 30 viviendas estamos aí, en eses números. E despois, por outra parte, e apoiando o que dicía antes Mariola, pola facilitadora, é importante traballar esa cohesión de grupo tamén. Vale. Vamos a ver, volvo un pouco atrás polo tema que comentaba Xiao. Eu penso que para empezar a crear comunidade, o que é importante é que nos sintamos todas as persoas que imos participar no proxecto cómodas. Entón, a comodidade ten tamén que ver con o espazo de relación e o espazo físico. Entón, para min foron moi interesantes dous talleres que fixemos con Hábitat Social, un antes de ter que presentar o proxecto para situarnos no que era a vivenda colaborativa e outro despois para definir o que sería o documento técnico a presentar no Concello, onde os arquitectos nos acompañaron, nos preguntaron que tipo de necesidades podíamos colectivizar, que tipo de vivendas queríamos, que tipo de servicios queríamos ter, e a partir de aí eu teño que reconocer que quedei alucinada porque recolleron absolutamente todo. É dicir, de 50.000 cousas, entre aspas, que parecía... houve un momento, recordo, que dixen, jolín, pero todo non o podemos ter. E ao final, efectivamente, encaixouse de tal maneira que podemos estar personas que queremos ter máis relación social con personas no mesmo edificio, con personas que queren ter máis privacidade, personas que pensamos que ten que haber un xardín ou unha horta, hasta personas que lle damos máis importancia a unha biblioteca. Quero decir que ese tipo de ferramentas que temos, de talleres, de que entre os profesionales e o grupo vayamos ao limón, evidentemente é un paso adiante moi bo para despois, sentirte cómodo, que eu penso que é o primeiro principio para facer comunidade. Vale. Ben, imos rematando xa. Entón, dicías ti, Suso... Perdón. Miquel, non sei se escoitas, adiante. Sí, yo solo quería hacer un inciso por la pregunta partida de cómo tenía que ser la arquitectura, o si había un tipo de arquitectura para este modelo o estos modelos, y quería como más que nada replantear que depende de las necesidades primero de la comunidad, ¿no? Que es la respuesta que se está dando. Es decir, que igual los ejemplos más famosos que se ven, pues la Borda o entre patios, tienen esta forma de corrala con las pasarelas, la Balma también, ¿no? Que esos puntos de acceso que facilitan el encuentro entre vecinos, pero si la necesidad prioritaria ha sido poder acceder a un inmueble porque era una oportunidad asequible, pues te puedes encontrar con los casos que poníamos antes, ¿no? Que eran edificios ya construidos y que no puedes decidir como grupo ni como técnico hacer una pasarela ahí, ¿no? Es un edificio ya construido. Entonces, la clave está en la relación comunitaria que hay previa y después qué tipo de espacios se quieren compartir o no. Y a partir de ahí, pues hay cierto margen de mejora, pero o sea, lo que quería transmitir es que tipologías hay tantas como proyectos, ¿no? Por así decirlo. Y que generar espacios de encuentro, pues sí, pueden ser por pasarelas, pero pues en los contextos estos que hemos visto rurales, es un único edificio y los espacios de encuentro están dentro del propio edificio y no necesitan de
esos núcleos verticales, ¿no? Porque hay un choco, un espacio comunitario, una biblioteca, la compañera mencionaba, ¿no? O un huerto. Entonces, bueno, pues yo creo que se está haciendo igual un estereotipo de la tipología, no digo en este foro, sino en el modelo, bueno, los espacios de debate, y quería como desmentirlo, ¿no? Sin más era ese apunte. Simplemente, non, que tamén dá a sensación, aínda que vos estades nun concello rural, non, de que un modelo como moi de cidade, de feito anos, tanto algún grupo político como en algunha administración nos decían, pero isto eu en Galicia non o vexo, no rural non o vexo. Sin embargo, tamén tivemos reunións con administracións de concellos moi rurais, moitísimo, e que descoñecían o modelo e tan pronto coñeceron, entenderon como se adaptaba perfectamente ao seu concello, porque é o que decía Marga, non se inventa nada, é a comunidade que xa tiñamos nas nosas aldeas e nos nosos povos, non? Cando se facían as mallas, o que era que se fixese. Entón, recollendo de Miquel, non? Porque ao mellor nalgún concello rural teñen un núcleo e queren un edificio, pero ao mellor tamén queren outro tipo de edificación. Aí tamén xogamos cas normativas, non? Pero que eso, que o modelo que permite que é tan, por así decirlo, non, maleable, que se adapta ao que queren unos e outros, non? Simplemente. Sí, bueno, xa para rematar, falabas ti, Suso, de que os cooperativistas están no centro de todas as decisións, non? Define un pouco ese proceso. Ben, a propia lei de cooperativas se o recolle e os propios cooperativistas son promotores. E comentábano antes Marga e facer talleres e facer consultas cos propios cooperativistas para saber que proxecto van decidindo, que proxecto van elaborando. As cooperativas, neste caso, funcionan a través dos seus órganos sociais. A cooperativa é unha socia, un socio, un voto. E a partir de aí se toman as decisións nas asambleas xerais, as máis importantes, e nos consellos rectores se fai o día a día do goberno e da cotidianidade do que é o proceso. E as contas se rinden a eses órganos sociais e a ese órgano ou consello rector que está formado polos cooperativistas que teñen, digamos, a responsabilidade do seguimento desa cooperativa, son cooperativistas tamén. A partir de aí, fundamental, os recursos económicos os deben decidir, os deben manexar os propios cooperativistas. Os movimentos económicos, as transferencias que hai que facer, os controis, o controlo deben ter, neste caso, o controlo económico, deben noter os cooperativistas. Outra cousa son os procesos técnicos, sobre todo dentro da fase promotora, no que os técnicos teñen o papel de levar a cabo dentro das súas funcións pois a execución do proxecto, a vixilanza da obra, a execución da constructora que sexa e a supervisión para que o proxecto vaya adiante pois por parte da xestión técnica, pero os cooperativistas o que me refiro que teñen ese poder de decisión en base a todo este instrumento que é a cooperativa neste caso, ou pode ser a asociación noutro, pero por suposto están no centro e despois fora xa deses procesos técnicos xa o máximo protagonismo nese senso na fase de convivencia ou na que ven dada pola cesión de uso, ven en aluguer, ven en dereitos de uso, etc. Non sei se queres...
mellor por como estuvemos vivindo o proceso na Coruña últimamente. Eu penso que con as cooperativas de cesión de uso, penso que o comentaba Antonio, se recupera o auténtico espírito do cooperativismo. É dicir, nos somos autopromotores, pero imos a ser tamén os que vayamos a vivir nas vivendas das que fomos promotores, non? Entón, evidentemente, estamos desde o inicio, desde que pensamos que tipo de proxecto queremos facer, e despois todo o proceso e vivir ali, non? Que realmente, e entón a decisión está en todos nós, que son procesos absolutamente distintos de xestoras de cooperativas que o que fan é ir a concursos para obter suelo público, en cesión de uso en propiedade, son as que fan o proxecto, diseñan o proxecto e ao remate o cooperativista, o que vai a vivir ali, o que decide é se lle gusta o piso, se ten capacidade económica para compralo e punto, non ten ningún outro tipo de capacidade de decisión. Sin embargo, nestas cooperativas non nos extinguimos os 5 anos de que se recibiron as vivendas, somos unhas cooperativas por tempo indefinido e, por tanto, somos os que seguimos o proceso de inicio ao final. Hai un tema importante en relación con isto, que se falaba na anterior asamblea, que incluso houve ali certa tensión, non? Que eu levo nesto das cooperativas dende o ano 2001. Non mirei unha cooperativa que fracasase, é dicir, que non levase o seu proxecto adiante, empezando co 90% das súas persoas socias. É dicir, cando está a masa social constituída e prácticamente a totalidade da masa social empeza co proxecto, ese proxecto xa non o para ninguén. Podo vos contar mil anécdotas e miles de eivas e de si o proceso social está ben feito, está integrado polos seus cooperativistas, o proxecto non o para ninguén, non fracasa. Tardará máis, pero non fracasa. Ben, xa para ir rebatando, temos preguntas do público, a ver se somos capaces de respostalas. Poderíades explicar cales son os custos que estáis barallando, tanto prezo de entrada como costes mensuais? Bueno, pola nosa parte intentamos que sea un precio de custo, por eso somos promotores, económicamente accesible e inclusiva. Tratamos de conseguir que a achega inicial e as cotas pois non sexa unha barreira. Como dixen antes, estamos a piques de rematar ese plan de viabilidade. O terreno ten un 30% de vivenda de protección autonómica. Realmente, como cantidades así concretas, non podo decir. Sei que en algún momento pois estamos aí. O aporte inicial entre alrededor dos 50.000 euros e despois as cotas, bueno, estamos aí en estudio, a verdad. O que é interesante que sea asequible, o sea, que non lo podemos permitir, pero non podo decir máis. No noso caso a cosa cambia moito porque non hai unha aportación inicial. Nos o que estamos pedindo a xente é que nos preste unha cantidade para poder arrancar o proxecto, e esa cantidade ás persoas que somos o colectivo de socios e socias promotores se nos vai devolver cando a cosa empece a funcionar, vale? Evidentemente, cando estea funcionando, o custe que vai ter que pagar as persoas é como unha residencia, non pagas nada para entrar, para adherirte, se pode establecer unha cuota de enganche ou lo que sea, pero logo hai un prezo mensual moi alto. O que va a pasar con nós, que somos as persoas socios promotores, é que ese precio mensual alto se va a ver compensado con que nos teñen que ir devolvendo diñeiro.
De acordo? Así que, para ponerlo en números concretos, nos temos dous tipos de apartamentos que estamos barallando, que son de 45 metros cuadrados, de un cuarto e de 2 cuartos. Para optar a un apartamento de un cuarto, a día de hoxe, e xa veremos a inflación o que nos trae e o coste do precio da construcción o que nos trae, a día de hoxe, no noso estudio económico, que si o temos moi detallado, habería que aportar, antes de entrar a vivir a modo de préstamo, unha cantidade de unos 60.000 euros. 50, 60.000 euros, veremos en que queda. E logo, habería que facer un pago mensual de 1.000 euros. Pero, aquí, o que é relevante entender é que esos 1.000 euros están incluindo unha especie de seguro de cuidados á dependencia, de tal xeito que, aínda que te volvas un gran dependiente, non tes que aportar máis diñeiro. É dicir, entre todos pagamos unha cuota alta para manter unha plantilla que cuida que non necesita. Polo tanto, a idea é, se a túa pensión che dá para pagar la cuota mensual, non te preocupes, que inda que teñes unha gran dependencia, non vas ter que pagar máis e, por tanto, a tua pensión te vai seguir chegando. Vale? Entonces, cambia un pouco o modelo, pero, básicamente, a cosa sería 60.000 euros e 1.000 euros ao mes. Para unha vivenda pequena. Bueno, nos fixemos un estudio de viabilidade económica que fomos aproximando e mirando custes. Somos gran dependentes do Plan Estatal de Vivenda, porque no borrador de lei, do proxecto de lei que hai neste momento, poderíamos ter unha subvención mínima, pode subir, pero preferimos ir por baixo de 2.100.000 euros, me parece que son. E entón, con esa subvención, o proxecto sale con unha aportación inicial de 15 a 22.000 euros. Temos 4 tipos de vivenda, un estudio, unha habitación, 2 habitacións, 3 habitacións, sería proporcional o tipo de vivenda de 15 a 22.000 e despois nos salen unhas mensualidades con o pago de hipoteca e algún outro concepto máis de 490 euros a 750 a vivenda máis grande. Que iso, tal como están os alugueres no Concello da Coruña, é un precio bastante asequible, porque maioritariamente vai estar na órbita dos 490, 600, 650 euros. Só engadir unha cousa para quen non coñeza o modelo, que estes alugueiros que pagan prácticamente son constantes no tempo. Neses 50 anos vai a ser o que pague, non vai a haber un propietario que lle suba o alugueiro cando se lles acabe o contrato. Van a pois o mellor a actualización do IPC ou algunha cousa desas, pero é constante. Incluso hai proxectos que unha vez pagada a hipoteca deciden minoralo, non? Iso depende do proxecto, porque outros o manteñen para un propio manteñemento do proxecto ou para crear outros servicios que buscan. Iso é outra das partes interesantes e moito deste tipo de proxectos. Sí, no noso caso, os cooperativistas teñen no previsto así. Efectivamente, unha vivenda de 3 habitacións en dereito de superficie, hai unha achega que en caso de baixa se devolve, pero unha achega inicial que para vivendas de 3 dormitorios, no caso da Coruña, 2 prazas de garaxe, pois estaría nunha achega inicial de 12.000 euros, e despois un aluguer esperamos que constante ou escasamente variable, porque o financiamento depende do Euribor, pero estaría nuns 560 euros até chegar ao final da amortización dos 30 anos. Aí os cooperativistas decidirán se actualizan xa a baixa, porque hai que pensar que eses 65 euros o 90% é o que tes que amortizar do préstamo
mancar. E dai para abaixo noutros proxectos onde son de vivenda de protección pública, pero en réxime especial, que xa serían alugueres inferiores, tentaríanse que fosen alugueres inferiores, xa con unha praza de garaxe por debaixo dos 500 euros. Habería moito que falar porque, por exemplo, a cooperativa de Coruña pois ten que levar 2 prazas de garaxe por vivenda porque ten a obriga por imposición normativa ou da ordenanza, neste caso do plan, pois ten que levar unha ratio de X prazas de garaxe por vivenda e ten que construílas sí ou sí. Estos son cuestións e problemas que hai que ir resolvendo para facilitar a asequibilidade o máximo posible. Decatádevos dunha cousa, é o que decía Marga do plan do vindeiro plan xeral. Subiu tanto o custe da construcción que co dereito de superficie a coste o solo a coste cero e aínda con esas axudas custa levar a asequibilidade adiante. 60 anos, sí, perdón. Temos outra pregunta. Que pensades que pode facer a Deputación para favorecer este tipo de proxectos? A Diputación podería facer moitas cousas. A primeira que podería facer, e isto enlaza co maior atranco que nos temos atopado até o momento, é a incapacidade dun concello pequeno para tramitar licencias en tempo e prazo. Existe dentro da propia Diputación Provincial un servicio que é o Servicio de Axuda a Municipios que podería ser moito máis proactivo e podería resolver que esa tramitación, que é competencia municipal, pero o Concello pode delegar en este Servicio de Axuda a Municipios el que se lle tramiten licencias, el estudio de proxectos, etcétera. E podería ter a Diputación personal cualificado para poder facer unha cousa, un traballo técnico de forma máis eficiente que nos concellos, onde moitas veces se ven desbordados por a súa falta de personal. Iso por un lado. E logo, por outro lado, hai axudas europeas, hai axudas estatais, hai axudas autonómicas, hai un marasmo de axudas, pero se en cada proxecto ten que contratar un auditor para ver que axuda lle... Hombre, parece razonable que en Diputación tivesen xente especializada en axudarte, non solamente a decirte que axudas hai, sino axudarte a solicitarlas, a tramitarlas, a justificarlas, e levarte un pouco da man. E iso é algo que a Diputación podería facer casi sin coste, ni siquiera lle estamos pedindo diñeiro, lle estamos pedindo simplemente que poñan a persoal do que xa teñen contratado a facer un traballo un poquito especializado. É algo que a Diputación podría facer con moi pouco esforzo. Bueno, lanceime así rapidamente, porque si penso que na Diputación é un tema que ao mellor se pode empezar a abordar. Fai 10 anos, 20 anos, o tema da vivenda non estaba tan candente e tan problemático como existe neste momento e, efectivamente, entendendo que non ten competencias, pero sí penso que pode facer unha labor, como decía Neves, en primeiro lugar, a través da asistencia a concellos ou de prestar ese tipo de apoio técnico. Eu encadiría, sí que hai posibilidades de facer información a nivel de técnicos, por exemplo, municipais. Eu penso que hai... Bueno, no Concello da Coruña estuveron durante tempo mirando o tema de como encaixar xurídicamente, por exemplo, o tema da cesión de uso. Teñen un estudio feito sobre o tema. Eu penso que ese tipo de cousas que van nacendo, non? Que se poden espallar a través dun organismo como da Diputación, para que nos concellos, cando chega un proxecto destas características a debate, pois que poda decir, mira, tes este tipo, este amparo legal e este tipo de posibilidade. Na popularización e despois, bueno, xa sin seguir,
no tema de apoio a proxectos, o mellor en algún caso. Porque tanto de formación como de facer xornadas destas características, por exemplo, no tema de cuidados. Porque falamos moito de cuidados individuais, pero o campo de cuidados comunitarios non o temos nada explorado, non? E eu penso que sí que son temas que poderían enganchar, no sentido que se falaba de innovación e de investigación sobre este campo que se nos abre, que eu penso que é interesante. Partindo da base de que as competencias en materia de vivenda son autonómicas, son da Xunta, non? Pero, bueno, creo que se poden facer moitas cousas, entre elas isto que está sucedendo aquí. Quero dicir que, bueno, mostrar interese, de xerar espacios e foros de debate sobre o asunto, non? Eu creo que é algo moi útil e é de agradecer, a verdade, non? Bueno, e aproveito tamén para agradecer a xente de Planificación Tec, a FIC, os colegas, que sei que o chollo que dan estas cousas, non? Por organización. Pero, bueno, efectivamente, aparte deste tipo de foros onde, bueno, se incentiva e nos formamos, non? E a administración tamén se forma, eu creo que a Deputación sí que ten moitas capacidades, aínda que sexan impropias, non? Como ten o Concello e demais. É unha mágoa que xa non está o técnico de Patrimonio, pero, bueno, non sei o caso do patrimonio da Deputación de Coruña, pero estou seguro de que tamén hai elementos que se poden utilizar neste tipo de dinámicas, non? Entón, bueno, a estudiar, pero, bueno, que seguro que bueno, por alusións. Non sei se hai algunha proposta máis. Non, acaba de vos as propostas, depois No, simplemente, agradecer tamén a Deputación, porque non só, se recordade que fai un ano estábamos ca Deputación presentando un informe do Grupo Galego de Vivenda sobre cambios de normativa legal, e iso é fundamental. Pero creo que tamén, non só, recollendo un pouco o que di Marga, non? Esas formacións específicas para as administracións locais, porque eu o digo porque últimamente sí que tivemos moitas visitas, descoñecen o modelo e a verdade é que a acollida é moita, pero claro, lle xurden moitísimas dúbidas. Entón, eu creo que sí, que dende unha deputación que se lles poda facer ese tipo de formación pode ser fundamental. Por ser rápido, aparte da divulgación e de poñer en contacto diferentes colectivos cos diferentes concellos, que seguro que algúns concellos da Coruña estarán co dispor de solo e poden poñelo ao dispor de colectivos, etcétera, do terceiro sector, facer unha suxestión no sentido de mirade outras experiencias en diputacións, por exemplo, a Diputación de Barcelona ten ou adopta tarefas e fai políticas de vivendas que son, se cadra, non semellantes, pero que van na liña da zona metropolitana dali. Mirade esas experiencias. Como xa son horas de que vayamos para casa algún día, que xa levamos aquí dous, eu quero agradecervos a vosa participación, non? Porque, bueno, é verdad que eles estiveron facendo así moito traballo para atopar a toda a xente que queríamos que estivera nestas mesas durante estes 2 días. Bueno, teño que agradecervos moito ao público que esteades aquí, porque son horas xa e levamos un par de días así intensos, pero eu creo que as mesas foron todas moi interesantes, eu aprendín moitas cousas, levo recado, a Deputación, como vos decíades, non ten competencias en vivenda, a min gustoume moitos, tamén lle agradecí moito que viñera a funcionaria da Xunta, para que nos explicara tamén un pouco cales son as iniciativas que se están levando a cabo desde a Xunta de Galicia, que as que ten as competencias en vivenda. É unha pena que non quedara para ver despois as propostas que había de outros sitios, de outros sitios nas que se estaban levando a cabo outras políticas, pero regalaronlle un libro aquí, Josep Borrell, espero que vayan mirando algo.
A Diputación non ten competencias neso, pero sí que apoia moito a municipios coa asistencia técnica a municipios. De feito, eles mesmos estiveron dando unhas xornadas sobre infraestructuras verdes, que tamén é un temazo para os municipios a técnicos municipales. Non? A nosa idea era un pouco facer estas xornadas para escoitar as propostas que había e escoitar tamén os colectivos e as demandas e ver se despois tamén podemos dirixirnos aos municipios para aportarlle algunhas destas ensinanzas ou técnicas. É verdad que teñen moitísimo traballo e é verdad que piden moitísimo apoio a Diputación. Realmente, sempre que piden apoio a Diputación se lles dá dentro das súas posibilidades, porque sabedes que outra cousa que fai a Diputación para os concellos é o POS, o Plan de Obras e Servicios, e o POS social, que tamén cubre as carencias de outra competencia impropia dos concellos, como é a atención a maiores, non? O servicio de axuda no fogar, que ten que apoialo económicamente a Diputación, porque a Xunta nin siquiera o cubre. Entón, moitas veces a atención ao POS, que ten que pasar por moitos técnicos de Diputación antes de que se xa aprobado, pois fai que tamén estén saturados os servicios técnicos de Diputación. Pero sin duda, eu creo que hai pouca formación tanto nos técnicos municipales como nos nosos propios técnicos, porque isto é algo bastante novo, non? Inda que leva moitos anos, realmente non chegou ás administracións. Eu sigo entendendo que é un tema que debería cubrir a Xunta, pero, sin duda, todo o que poda apoiar a Diputación, que non ten capacidade para legislar, pero sí para o reparto orzamentario aos municipios, sobre todo aos municipios máis pequenos, non? Que se cadra a Coruña, pois xa ten máis técnicos e bueno, un pouco como comentaba tamén onte o concelleiro de Santiago, o respecto da necesidade de ter tamén capacidade de, non sei como lle chaman, de vigilancia, de inspección, de que foran a... Eso tamén é moi difícil, non? Para os municipios máis pequenos. Entón, unha cousa que me gustou moito é isto que decía Elga, non? Porque sempre está por aí espallado esa idea de que decía tamén o funcionario da Diputación dos morosos. Aquí é que, claro, o problema vai ser a xente que non paga, é como o tema da ocupación. Toda a problemática das vivendas desocupadas é que a xente ten medo aos ocupas, ainda que nadie legisla que se deixen de facer anuncios dos de seguros para vender alarmas. Entón, que igual ese seguro ese banco de vivendas baleiras, pero coa garantía de que houbera un seguro para os propietarios, non creo que se podera chegar ao que están facendo en Barcelona. Non, que decía, la poñemos a alfombra vermella, pagámoslle 3 meses por adiantado, o seguro, xestionamos, deixamos a vivenda como estaba. Pero claro, eles teñen non sei cantos millóns dedicados solo a eso, non? Que superan, creo que o orzamento da Deputación da Coruña. Polo tanto, bueno, tentaremos facer cousas. Eu agradezo vos a todos a presencia. Aprendín moito, non é unha área na que coñecera, de feito a primeira vez que viñestedes para min era algo novo, eu que son da aldea decía, bueno, estes veñenme a contar como era unha aldea antes, porque realmente era eso, non? Pero sí que moitas gracias pola participación a todos e ao público e non teño máis que decir, que estamos aquí porque necesitedes dentro das nosas posibilidades e capacidades tamén.